Silencio. Comenzamos o pleno extraordinario. O primeiro punto é a sesión, perdón, a acta da sesión do pleno do día 27 de xaneiro. Alguna cousa que aclarar, señor Leiro, señor... Nada, vamos á votación entonces da acta, que é o primeiro punto. Por favor, está en marcha a votación da acta do primeiro punto. Vale, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao segundo punto. Proposta da Alcaldía para a aprobación do expediente de contratación do Servicio de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos, Limpeza Viaria e Limpeza de Praias do Concello de Sanxenxo. Señor secretario. Bueno, en primer lugar, hay que decir que se presentó una enmienda por parte de la voceira do Partido Popular como consecuencia, ya se explica en el escrito, de un error de transcripción en el dictamen con respecto a la propuesta de la Alcaldía que fue dictaminada en la Comisión de Asuntos Generales, que no incluía un determinado texto comprensivo de las alegaciones. ¿Hay que votar entonces esa enmienda? Efectivamente, en la enmienda se corrige, se rectifica ese error. ¿Tienes enmienda? ¿De qué punto estamos hablando? Estamos no dando. Claro, es que me confundí. Sí. Entonces, estamos en punto 2, es el de la basura, el pliego de la basura. Me lo pegaron. Vale, Bueno, efectivamente. Punto segundo. Se encaminó favorablemente la propuesta de la Alcaldía Occidental del 13 de febrero con los votos a favor del Grupo Popular y la abstención de los restantes grupos, proponiendo el Pleno Municipal a la 164. Primeiro, aprobar o expediente de contratación para o servicio de recollida de servicios urbanos, limpieza viaria e de praias polo procedente aberto con pluralidade de criterio de adjudicación en trámite ordinario. Orzamento base de licitación entendido como límite do gasto que pode comprometer o órgano de contratación ascende a 44.455.007,65, conforme detallado na cláusula cuarta do PECAP. O valor estimado do contrato ascende a cantidad de 40.404.552,41 euros IVA no incluído, sendo este importe a cifra de negocios de 10 anos de duración de contrato. Segundo, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares de data de febrero de 2025 incorporado ao expediente como PECAP definitivo para aprobación do expediente de contratación, polo que se reserva o contrato que consta de 41 cláusulas e 6 anexos. Terceiro, aprobar o prego de prescripciones técnicas particulares presentado no Registro Xeral do Concello de Sanxenxo o 7 de febrero de 2025 por Paguaxe, que resirá a contratación constando de 14 cláusulas. Cuarto, establecer o régimen xurídico, incorporar a resolución da Alcaldía pola que se aprobou o régimen xurídico que afectará esta contratación, comprensivo unha serie de normas que se detallan na propuesta. Quinto, dar á Alcaldía a competencia que lle corresponde ao Pleno con órgano de contratación en relación aos recursos especiais de contratación que se impoñan ante o TACAL, así como respecto de información e informes que se teñan que remitir ao dependiente do Tribunal no ámbito específico deste contrato. Sexto, publicar a contratación na plataforma. E sétimo, manifestar o compromiso da Corporación para adoptar algunas das medidas dispostas no informe de intervención de data de 19 de febrero de 2025 para cubrir o déficit diferencial deste servicio e o proposto conforme ao contrato actual e o proposto no expediente de contratación incluída a limpeza viaria e os demais servicios ao obxecto do expediente. Ben, como ben saben todos, o 30 de setembro do ano pasado aprobouse a licitación do Servicio de Recollida de Residuos, Limpeza Viaria e Limpeza de Praias, que foi obxecto de varios recursos. Dous deses recursos presentados ante o TACAL foron admitidos e, polo tanto, determinouse a anulación dos pregos anteriores. Isto supuxo que tuvera que resolverse a retroacción do expediente e volver a redactar os pregos oportunos axustados ás resolucións do TACAL. Así mesmo, tamén, por parte da Alcaldía, en base á delegación de competencias, solicitouse esa renovación dos pregos e tamén se solicitou que se informase sobre a estrutura dos custes da nova licitación.
Agora traemos aquí o novo prego de cláusulas administrativas e nese mesmo informe solicitado recoméndase que o Concello de Sanxenxo manteña a estrutura de costes que no seu momento fora informada favorablemente pola Xunta Consultiva de Contratación. E, polo tanto, propónse o Pleno aprobar este plego, tanto de cláusulas técnicas como de cláusulas administrativas, e volver a licitar o contrato de recollida de residuos, limpieza de praias e limpieza viaria. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Sí, bo día outra vez. Sí, bueno, estamos vendo o proxecto, o prego de prescripcións técnicas. Sorpréndenos un pouco todo isto este despliegue de que van a sustituir todos os contenedores. Ainda fai 4 anos que se reemplazaron, aqueles eran boísimos, ahora xa fai 4 ou 5 anos que se fixeron illas novas en Porto Novo, en Sanxenxo. Bueno, xa, non son os 2000, claro, efectivamente, e de feito, sobre iso quero falar, porque aquí dinse que se van a cambiar en todo o termo municipal, vale? Tamén se di que se van o contenedor marrón que se vai implantar en todo o termo municipal, bueno, así é como se Europa. Despois tamén se presume que se vai a facer limpieza viaria, eliminar malas ervas, pero aquí xa non se di en todo o termo municipal, supoño que isto será xa solo para as vilas e para as praias. Nos estamos... No, bueno, pues esperemos e estaremos vixiantes en que non sexa solo así, que tamén sexa no rural, porque o servicio ata agora no rural, e sobre todo na época estival, pois deixa moito que desexar. Alegrámonos moito de que por fin, 2 anos máis tarde, os composteiros que instalaron se poñan en marcha e estén funcionando. Teríanos gustado tamén que se fixera público de que esos composteiros están funcionando, e tamén demandamos que se faga campañas de formación e sensibilización á cidadanía, sobre todo explicándolles o aforro que supón para o Concello que fagamos unha reciclaxe responsable, non só porque nos aforremos moitas toneladas de lixo que hai que enviar usando os composteiros, sino tamén polas sancións que podemos recibir cando non facemos a reciclaxe ben e metemos materiais que non son os indicados en cada un dos contedores. Creo que isto é unha cadencia que temos en cuestión de xestión de lixos no Concello e que deberíamos ir por aí e facer máis campañas de sensibilización e formación para os veciños. Con iso, con máis composteiros, que me consta que neste contrato que haberá máis composteiros, e a recollida tanto en hotéis e restaurantes, pois seguro que melloraremos en moito o servicio de recollida de lixo. Nos imos a votar a favor deste prego de prescripcións técnicas. Moitas gracias, señor Otero. Hola, sí. Bueno, indudablemente hai que sacar un contrato para o tema da recollida de basuras, o que sí esperemos que a limpieza, polo menos en praias, que sea o mesmo, porque isto estamos privatizando unha parte deste servicio, entonces esperemos que ao menos teñamos o mínimo que tiñamos hasta ahora. Esperemos que na rural os contenedores si melloren, que haya limpieza e todo eso. Bueno, pois nós, en este caso, pois, da que estamos de acordo, pero vamos a absternos, porque vemos algunha incongruencia por aquí e nos vamos a abster, nada máis. Gracias. Moitísimas gracias, señor Otero. Alguna cousa máis ou pasamos a votación? Simplemente indicar sobre o tema do compostaxe que falaba o señor Leiro, que incorpóranse novos composteiros para que cada parroquia teña o seu propio composteiro, pero ademais recordar tamén que sí que son xornadas desde a Concellería de Medio Ambiente e que ademais temos máis de 300 composteiros individuais os que se fai seguimento por parte da Concellería de Medio Ambiente. Hombre, respecto ao tema da limpieza, obviamente incorpora todo o término municipal, faltaría máis. E o tema da contenerización, eu non sei se entendín mal, pero solamente, o sea, é a contenerización de todo tipo, non estamos falando de soterrado, estamos falando de todo tipo de contenedores en superficie tamén. Quero dicir que os contenedores... Non se van a soterrar. No, pero dicir que os contenedores en superficie non se renovaron fai 4 anos, como decía vostede, por eso que eu quería aclarar. Bueno, pero que quería aclarar. E tamén unha cousa importante que se lle poñen bases os contenedores no rural, que tamén é unha cuestión importante. Moi ben. Moitas gracias, señora. Desta pasamos á votación. Aí está. Entón, estamos no punto 2.
aprobada con 13 votos a favor e 4 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto 3, que é proposta da Alcaldía para a aprobación definitiva da ordenanza reguladora de entrada de vehículos, bueno, chamados vanos. Ten a palabra o señor secretario. Bueno, aquí sí que efectivamente hai la enmienda a la que aludía anteriormente. Despois del dictamen de la Comisión de Asuntos Xerais favorable a la propuesta de la Alcaldía, punto primero, resolución de delegaciones, segundo, procedimiento de ordenanza con el texto integral y finalmente la publicación en el boletín del texto total de la ordenanza efecto de su entrada en vigor. La enmienda es para rectificar el error cometido en la no transcripción del detalle de las alegaciones que se resuelven en el punto primero y que ya estaban incluidas en el texto de la propuesta de la Alcaldía que se dictaminó favorablemente en la Comisión. Muy bien, muchas gracias. Señora Deza. Sí, bueno, respecto da emenda que acaba de anunciar o señor secretario, simplemente falar que é unha rectificación. Bueno, respecto ao tema da ordenanza, decir que, bueno, como saben... No, se vota antes De la siguiente. De la votación del punto. Al acabar el debate. Efectivamente. Vale, muy bien. Bueno, como saben, a aprobación inicial desta ordenanza foi en setembro do ano pasado, ao cal se presentaron cerca de 40 alegacións, 39 alegacións. Estas alegacións foron resoltas por a Secretaría deste Concello. Proponse estimar parte das alegacións presentadas. Outras alegacións desestímanse porque se consideran que son recomendacións ou observacións que non entran dentro do obxecto desta ordenanza e, polo tanto, teremos a aprobación desta ordenanza. Moi ben, moitas gracias, señor Leiro. Sí, ben, bueno, pues esta ordenanza. A nosa, bueno, non vou a repasar todas as alegacións e a valoración que fixo o secretario, pero gustaríame quedarme simplemente co artigo 1 para explicarlles ou mostrarlles aos veciños como foi a línea de atención a estas alegacións. Nos no artículo 1, que é o de definicións, que despois no artículo 5 e no 2 repásanse un pouco estas definicións, ou dinse definicións que son un pouco contradictorias con esta. Bueno, no artigo 1 vou a ler o que di. Aos efectos desta ordenanza, enténdese por BAO a autorización para o acceso e saída de vehículos a todo tipo de inmobles dende o dominio público, local ou de outros bens de uso público local, nos que a conservación e policía sexan competencia da entidade local. Vale. E di, todo este punto 1 é unha única frase. Cando sexa preciso cruzar beiras rúas, supoña un uso especial que restrinxa o uso que corresponde a todos os cidadáns respecto a tales bens ou impida estacionamento de outros vehículos fronte aos lugares polos que se realiza devandito acceso e identificada pola sinalización horizontal e ou vertical determinada polas normas de seguridade viaria e esta ordenanza. Vale, entón, nos a isto, unha das cousas, no artigo 1 alegábamos catro cousas. Unha é que esta única frase deixa un pouco confuso que condicións se teñen que dar para que sexa necesaria esta autorización por BAO. Por aquí falase de que se realice a entrada e saída dun vehículo, nun inmueble, que a entrada sexa calquera tipo de inmueble, que o acceso se realice dentro do dominio público local, que a entrada e a saída precise de cruzar beiras rúas, que supoña un uso especial que restrinxa, sin especificar cal é o uso especial, máis aló de decir que restrinxa o uso pola cidadanía. Entendo que calquera vehículo que entre nun inmoble mentre se está entrando restrinxe o uso da cidadanía. Que a entrada e a saída teñan sinalización vertical ou horizontal. Non queda moi claro que cales teñen que darse para que, se teñen que dar todas, se teñen que dar dúas. Entón, unha das cousas que alegábamos era esa confusión. Despois tamén alegábamos que non se especifica ningún tipo de vehículos, ni, bueno, o que sería dos inmuebles é calquer tipo de inmuebles. Isto quere dicir que esta autorización para vado, esta autorización que lle permite a un veciño ou veciña entrar nun inmoble, se podería exixir, porque aquí, bueno, non é que exixan, non é obligatorio pedir unha autorización por vado, pero que se entras cun vehículo, según esta ordenanza, se entras cun vehículo nun inmoble non tes esta autorización, enfrontaste unha multa de 750 euros, a obligación de pedir esa autorización. E tal como está redactado, que di acceso e saída de vehículos a todo tipo de inmobles, hai que aclarar aos veciños que isto aplica a
unha persona, unha cadeira de rodas entrando nun portal, ou unha bicicleta ou un patinete, que son vehículos entrando nun inmoble. Sí, eso son vehículos, sí. Unha cadeira de rodas é un vehículo, unha bicicleta é un vehículo, un patinete a motor é un vehículo, e esta ordenanza podería aplicarse a unha bicicleta entrando nun portal. Que sí, que xa sei que vos tedes moi boa vontade e que non ides aplicar nestes casos. Pero é que as ordenanzas non se redactan para que se aplique redactanse para que se cumplan, e igual que agora vos non tedes intención, non tedes intención outra vez de cobrar por vado simplemente porque un vehículo entra nun inmueble, porque a cuestión é que xa se fixo aquí neste Concello, xa se intentou cobrar vados con retroactivos 4 anos por vehículos entrando nun inmoble calquera, hubera beira rúa ou non, xa se fixo. Así que esas risas de non vamos a cobrarlle a alguén por entrar cun tractor nunha finca ou cunha bicicleta nun portal, esas risas non teñen en conta que fai 2 anos ou fai 1 ano e pico intentache descobrarlle os vados a xente que non os solicitara por portales nas súas fincas. Non ten en conta, esas risas non teñen en conta ese feito, porque fuchedes, non sei, supoño que non sei chamarlle torpes ou chapuceros de intentar aplicar isto antes de que estivera aprobado, por unha necesidade de cartos, supoño, non? Por querer financiarse cobrándolle máis aos veciños. A resposta a todas estas alegacións son no artigo 1, nos alegamos en casi todos os puntos. A resposta é que isto é unha opinión sobre a falta de claridade, pero non propoñemos ningunha modificación. Entón, non se considera esta alegación. Nós non propoñemos que se diga vehículos a motor, por exemplo, que se limite a vehículos a motor. Como non o propoñemos, non o vamos a facer. Deixamos aí a posibilidade de que veña alguén dentro de 3-4 anos e que diga, eu sí que vou aplicar. Unha bicicleta entrando nun portal, se queres entrar coa bicicleta nun portal, que é un vehículo entrando nun inmoble, tens que pagar este permiso, esta autorización. Perdón un segundo, señor Leiro, porque estou eu contando de verso tan analfabeto que non me dá. Vamos a ver se entendo unha cousa. Para pedir un vado tens que ter un mínimo de ancho de entrada, digo eu. Entonces, eu non sei, se o señor pide un vado, será que vai pasar un coche por ele, non vai pedir un vado para pasar unha bicicleta. E para pasar con un tractor nunha Pero finca? unha bicicleta pode metela pola porta da casa, o coche non podo metelo, non é de sentido común. Ten un portal, un señor, hai moitos portales en Sanxo que tens un portal de 3 metros, de 3,50 metros, despois tens unha cancilla, tens unha porta, que accedes vou con patinete. Digo eu, non, pero non o digo por en plan mal, digo que, non sei, que non o entendo. O vado pide o tal, pide un señor que ten unha entrada de carruajes, vamos, eu non sei porque hai que entrar se vamos con un vehículo. Non, Leiro, pero non o digo por non quero tal, é que é engañar aos veciños, e estáis buscando aí ruizo e tal. Non só queda outra vez, que non estou de acordo, porque non quero agora tampouco levar o debate de María Deza, pero que o que pasou foi que a Diputación, que ten no oral, que ten o tema delegado, fixeron as inspeccións, e que nos demos conta, frenamos o tema. Solo en Sanxenxo, fíxose. A Sí, Diputación claro, cometeu errores solo en varios Sanxenxo. sitios, eligen cada vez na provincia 2 ou 3 sitios, entonces tú colles Sanxenxo, xa non é así, eu non pablo máis ou menos, María, pero se non tanta historia, joder, e non me dicir a min que por 100 e pico minutos complicámonos a vida tal, entendes? Se non fixeron falta máis cartos, hubiéramos subido o IBI moito máis, pero non subimos cando necesario por lo que sea. O imposto que a xente lle preocupa é o IBI, esta é unha tasa. O IBI, sí, pero igual, non vou entrar no debate, señor Leiro, non pasa nada, quería aclarar solamente o que é patinete, é dicir, estamos enrollando moita xente, se pode preocupar que pode abrir un debate usted aquí, non tal, e poñer alerta a todos os veciños que teñan un patinete ou unha moto que teñen que pagar un vado, por favor. Esta ordenanza nada, veña, deixete desta ordenanza. A ordenanza que usted para pedir ten que pedir o vado. E se ve unha inspección e usted está pasando por un sitio que non ten o vado pedido, vai ter unha sanción, e punto. A ver, e por supoxemos canto, é unha nada, no rural. Esta ordenanza dixe co espírito de que hai moitos aquí en garajes que teñen máis de 50 plazas e pagaban pouco. Ese é o espírito da ordenanza. Efectivamente. Vostede, a primeira vez que se fixo... Deixe, termine. Vale, a primeira vez que se truxo non esta, senón a anterior ordenanza aquí ao pleno, vostede explicoume, e podemos estar de acordo con vostede en que hai moitos, efectivamente, nas vilas, en Portonovo, en Sanxenxo, hai moitos garaxes de centos de vehículos, o meu, onde gardo eu o coche, que hai centos de vehículos, que como diante da entrada e salida non hai unha zona de aparcamento, non teñen a necesidade de solicitar unha licencia de vado permanente. Efectivamente, e agora con esta vai non ter. Entón, existía unha necesidade porque
esa cantidade de coches pasando por unha beirarrúa onde hai peatóns, pois sí que teñen un impacto e tamén teñen un desgaste na beirarrúa. Eu podo estar de acordo con iso. A cuestión é que iso non é o que se explica nesta ordenanza. Esta ordenanza permite interpretar que un patinete entrando nun portal que sí que teña os metros que teña, que se lle poda sancionar con 750 euros, ou que un tractor entrando nunha finca se lle poda sancionar con 750 euros se non ten autorización de BAO. Bueno, nós imos a votar en contra disto. Señor Otero. Home, despois de tantas reunións que fixeron ustedes, señor Leiro, no rural, que non lle fixeron ningún caso, non mal que voten en contra, non como justifican a xente que lle foi tantísimos miles de persoas que lle foron ás charlas, que están ben. Xente que sí que pagou esa... Que sí. Non, que non pagou derecho a audiencia, que me dijeras que... Ben, é igual, venga, non pagou nada, pero tamén diciro porque están vendo pola tele. Señor Otero, cando queira. Venga, ya está. Señor Otero, cando queira. Vamos a ver. Nos, desde o PSOE, indudablemente, que estamos de acordo que ten que haber unha ordenanza de BAOs. Agora, vemos aquí cousas que non estamos de acordo. Non é o mismo no núcleo urbano que no rural, que a veces incluso nin hai beiras rúas para entrar nunha casa. Eso hai que diferenciarlo. Logo, non está ben definido o punto 1 e o punto 25. No apartado A dice ben claro que se ti entras cun vehículo nun sitio e non tes vado, che multan. Non hai ningunha ordenanza xurídica que diga que é obligatorio o vado. Aquí sí que nos están obligando, porque eu si quero entrar na miña casa, bueno, eu teño vado, pero non ten nada que ver, pero se eu que vivo no rural e quero entrar na miña casa, teño obligación de ter o vado, se non pido, resulta que me mete 750 euros de multa. Oye, se non teño o vado, me estarei preocupado porque me aparque un diante e non poida salir ou entrar. Pero, polo demais, eu asumo esa responsabilidade e xa está. O sea, eu non vexo, por eso, nós, como xa tamén non metemos nas delegacións e non se nos fixo caso, indudablemente vamos a votar en contra porque vemos que está mal definido o punto 1, esa incongruencia do 25 o apartado A que che obligan xa con 750 euros che multan. Poden che multar, non van a facer? Bueno, depende da voluntad que haya nese momento ou a falta de diñeiro que haya no Concello, porque aquí hai un afán recaudatorio, pero estamos de acordo que haya unha lei de vagos. Nada máis. O afán recaudatorio teño que mandar usted ali a Moncloa, que é do meu mesmo partido, que iso sí que ten un afán recaudatorio que machaca bastante os bolsillos dos españoles, sobre todo os vecidos de San Xenxo. Señora Deza. Deixa a Moncloa que non... A Moncloa é o que está, eso sí que é o... A Moncloa sí que... Co beneplácito do BNG, Co beneplácito do BNG tamén. Eso recado, pero esa é máis bonito. Venga, señora Deza. Bueno, respecto do tema do artigo 1 da ordenanza, efectivamente admitiuse pola referida falta de claridade que comentan vostedes, admitiuse modificar o texto deste precepto coa inclusión da conxunción ou, vale, despois de cada palabra de cruzar as beirarúas para que deixe claro o sentido da ordenanza dentro da definición do BAO. Respecto do tema dos vehículos non vou a entrar porque me parece un debate que non ten moito sentido, pero sí quería comentar, facer unha alusión a unha sentencia famosa que conocen, supoño, vostedes todos, que é do Tribunal Supremo respecto ao tema dos vaos, que fai alusión, vou non ler en castelán porque está en castelán, entonces quero facer unha alusión literal. Lo determinante para que se dé el hecho imponible de la tasa examinada no es la mayor intensidad en el aprovechamiento, sino la mayor intensidad en la utilización de la calzada que tienen que hacer los propietarios de los locales para acceso a sus garajes atravesando la acera. O sentido deste artigo, que está recoñecido no texto refundido e que dá base a estas ordenanzas de BAO, non no Concello de San Xenxo, estas ordenanzas reguladoras, porque parece que quen inventou a ordenanza reguladora polo tema dos BAOs foi o Concello de San Xenxo. Entonces, eu teño aquí tamén a ordenanza
a ordenanza de Pontevedra, que no seu momento tamén fixemos alusión a ela respecto ao feito impoñible, que dice que nos supostos de entrada de vehículos ou carruaxes o feito impoñible realizarase aínda nos casos en que non sexa precisa a reserva da vía pública por estar o acceso situado en zona de aparcamento prohibido. O que sí quero dicir é que a ordenanza de Baos está a tasa, todos sabemos, porque o decía o señor Leiro, as tasas son potestativas, eso sabémoslos todos, porque ven recollido así no texto refundido. Ahora tamén, lle quero dicir que o fan desta ordenanza naceu polo que lle comentaba o alcalde, que nos núcleos urbanos do Concello, sobre todo nos núcleos urbanos, sí que había ese uso intensivo para esas vivendas colectivas e que, polo tanto, consideramos que sí que ten que estar gravado cunha tasa. E o que lle dice tamén o alcalde, home, non nos metemos neste fregado, por decirlo así vulgarmente, por 100.000 euros. Quero dicir que esta é unha cuestión que consideramos que ten que ter unha regulación, porque sí que se fai un uso máis intensivo, sí que se fai un uso privativo, por decirlo así, e, polo tanto, consideramos que ten que estar gravado. Consideramos que todas as alegacións que puderon ser estimadas foron estimadas, o do artigo 1 para clarificar esta falta de claridade que facía alusión vostede foi incorporada e, polo tanto, consideramos que a ordenanza cumple rigurosamente. Moitas gracias, señora Edith. Señor Leiro. Sí, só aclarar unha cousa que non dixen no primeiro turno, que nós estamos de acordo en que é necesaria unha ordenanza para regular isto, e estamos de acordo tamén nese afán de regular este tipo de entradas nas vilas. Pero que botamos en falta a descripción dese afán neste orzamento. Botamos en falta a claridade de especificar cando se vai aplicar esa necesidade ou esa sanción por entrar cun vehículo nun inmoble. Si se quere, nunha legislación, si se queren deixar as cousas claras, deixanse. Cando se queren deixar ambiguas, tamén se deixan. E sempre é por un motivo. Pero o artigo 1 xa dice que calé o... Sí, calé. Ou cando se precise cruzar beirarrúas. Ou cando supoña un uso especial que restrinxa o uso correspondente aos cidadáns respecto a tales bens. Ou impida o estacionamento de outros vehículos fronte a lugares. Pois entonces... Sí, pero... Sí, un deles, sí. Claro, entón, calquera entrada que haya no rural que implique que a tractor ou que calquera outro tipo de vehículo pase por encima de beirarrúas, cumple con isto. Hombre, é que calquera uso máis intensivo que supoña calquera dos tipos... Non, é un ou, non ten por que ser intensivo. Con que pase por encima de beirarrúas xa cumple. Vamos a ver, beirarrúa, cruce ou o do aparcamento, vale? O sea, son eses esa triple casuística, eses tres supostos, e se cumple calquera deses tres, calquera, obviamente, está grabado, feito impoñible, cúmplese. Está claradísimo, porque calquer tipo de vehículo, en calquer tipo de inmoble, é o que está especificado na ordenanza. Está ben. Eu estou de acordo co afán... No, vale. No, que entendín o tema de votar en contra que é por culpa que non está claro o artículo. Non está especificado nin está delimitado. Pois agora explicou non vai. No, a ver, das 4 cousas que alegamos nos no artigo 1, unha delas, que é a da confusión de que condicións hai que cumprir e cales non, están cumpridas con esta alegación é admitida, pero que tipo de vehículos non? Que tipo de inmobles non? Bueno, é igual, deixa, eu creo que está ben así, non, María? Sí, claro, crees que está ben. Sí, no, así é maravilloso. A ver, señor Otero. Non solamente quería puntualizar, estamos de acordo que hai no casco urbano hai zonas que efectivamente que hai garaxes que teñen para varios coches e non están pagando por eso. E aí hai o desgaste de aceras e todo eso. Pero que se contempla, ao menos no espírito, xa de que non quede reflexado aquí, que non se vaya a multar a un señor que no rural, que non hai acera, que entra na súa casa, eso, que quede ben claro, que hai que diferenciar un pouco que é o rural do núcleo urbano. Nada máis quería puntualizar eso. Algo máis, señor Azul? Entonces os hoteles que hai no rural tampouco pagan vale. Claro, por eso que deixa está, que xa está. Vamos a ver, o artigo... A ver, espera un momento, pide a palabra, a ver, para rematar xa un tal, porque... Pero que eu non me... María, perdón un segundo, doutor, vamos ver, María. Sí. Dádevos conta, compañeiros de goberno, de que o Bloque e o PSOE queren que subamos malos vados en Portonovo e en Sanxenxo, e nos queremos fazer unha cosa equilibrada. Entón, María, non entremos... Entendo. Entonces, eu creo que está ben. Non, simplemente dicir remata que o ámbito... 30 segundos, veña. O que dicían vostedes, que antes non figuraba a conxunción entre cada un dos
tipos que poderían gravarse, vale? Respecto desta ordenanza. Pero que ahora queda clarificado, e o acabamos de comentar. Eu non sei que você dice, non, unha persona que entra na súa vivenda no rural, o sea, unha persona que entra na vivenda no seu rural non ten que pagar vao, e unha persona que ten a súa casa na calle Progreso ten que pagar o seu vao sendo unha casa igualmente. É o que me está dicindo? Non, é o que me está dicindo vostede é eso. O que está dicindo vostede é que unha persona que ten no rural unha vivenda unifamiliar, inda que cumpla cos requisitos da ordenanza non ten que pagar. E, por exemplo, vou poñer un exemplo, meus pais que viven na rúa San Senxo e que unha vivenda unifamiliar e que é exactamente igual unha vivenda unifamiliar en Dorrón que na rúa San Senxo, meus pais teñen que pagar porque están na rúa San Senxo e vostede que está en Dorrón non ten que pagar porque está en Dorrón. Hombre, por favor, a ordenanza dice o que dice e dice claramente cales son os tipos que teñen que gravarse. E, polo tanto, se vostedes queren dar de 1000 voltas, é un patinete, se é o coche teledirixido do meu fillo ou se non sei que, pareceme estupendo. Pero o que non podemos facer é darlle 20.000 voltas ás cuestións para intentar levar as cousas ao noso redil. Por que non limitamos o tipo de Estoy vehículos? presidindo o pleno, Por que non teñamos define unha hora, cal é o temos tipo de pleno. vehículos que se agravan? Fran, non vou entrar a discutir, xa máis contigo, porque parece máis A ver, suyo. venga, listo, acabou o debate, punto. Venga, vamos a pasar á votación. Votación en turno. Primero ¿Qué? es la enmienda. Perdón, a ver, un momentito. Entonces, xa podemos votar a enmienda igual, a enmienda sigue tapando, é igual. A ver, anulamos isto, vale? Anulamos isto. Bien, sí, ya está. Vamos a votar, perdón, a enmienda entonces, vale? Perdón, ahora, a ver, perdón, atención. Empezamos a votación para a enmienda. Entonces hai que aceptar a enmienda votando verde, rechazarla votando rojo. Vale. No, porque... Estoy con mis cosas, hombre. Ah, pues sí que era el caliquera, Y ahora Aprobada la enmienda por unanimidad del punto 3. Y ahora pasamos a la votación del punto 3. del dictamen con la enmienda. Del dictamen con la enmienda incorporada. Después del debate intenso que hubo, pasamos a la votación de los vados y todo eso. Venga. Ahora, ahora. Hay dos ahí en blanco, ahora ya está. Bueno, pues entonces se termina la votación y queda aprobada con 10 votos a favor y 7 en contra. Muchas gracias. Pasamos al punto 4, proposta da Alcaldía para a aprobación definitiva do Plan Especial de Infraestructura de Dotación do Sistema Xeral E84B, adscrito ao ESU 8. Señor secretario. La Comisión Informativa de Urbanismo, por mayoría absoluta de sus miembros, propuso ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Aprobar primeiro para definir o Plan Especial de Infraestructuras e Dotaciones do Sistema Xeral E84B adscrito SU8 en a Granxa, Parroquia do Ron, Sensenso. Segundo, publicar o presente acordo no DOGA. Terceiro, comunicar o acordo de aprobación definitiva á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para a súa inscripción no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. Carto, publicar na Boletín Oficial de Provincia de Pontevedra a normativa e as ordenanzas do Plan Especial tras a súa inscripción no Rexistro de Planeamento da Xunta. E quinto, notificar individualmente o presente acordo ás persoas titulares catastrais dos terreos afectados e os interesados persoados no expediente. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, como xa comentamos na comisión, traemos a aprobación definitiva do plan especial da zona adscrita ao ESU8 en Dorrón, como xa que comentei, a zona verde adscrita a zona, bueno, na zona baixa do ESU8. Trátase dun tratamento que non é invasivo, leva unha senda peonil que conectará finalmente ao núcleo da Granxa co núcleo de área de Agra, atravesando tamén polo ESU, e traemos hoxe a aprobación definitiva. Moi ben, moitas gracias. Señor Leiro. Sí, eu vendo a documentación, aparecía que había 3 posibles actuacións nese ámbito, que eran unha, ou non facer nada, outra era facer 2 sendas peonís, unha que conectase a SU1 e a SU8, e outra que era, poñía a liga a escollida polo promotor, que era facer 3 sendas peonís, 2 delas para conectar S1 e S8. Eu teño a dúbida de que, o sea, o que tenemos aquí é modificalo para permitir que se fagan esas sendas,
vainas a facer o Concello, vainas a facer o promotor. Entendo que as vai a facer o promotor. Vale, pois que nos vemos que un uso que vaya moi localizado para certos propietarios, sobre todo que vaya a beneficiar a estes promotores. Sendo así, vámonos a abster, non vamos a ir en contra. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bueno, vale, nos aquí, efectivamente, temos aquí, porque isto é para beneficio de xente, o sea, dun sector determinado. Esperemos que se fagan vivendas sociales neste Concello e, polo tanto, nos aquí nos abstemos tamén. Sí, explica, porque eu non entendo nada. A ver, explico ben claro. Explico. A nosa postura é que nos Eso de que abstemos. ponse todo determinado. A ver, María, porque eu non entendo nada. Simplemente unha aclaración. Cando se fai calquer tipo de documento de xestión, vale, sempre leva varias alternativas. Alternativa cero sempre existe, que é a alternativa de non facer nada. Pero eso en todos os plans de desenrolo e modificacións do planeamento ou plans xerais. Sempre se teñen que interpoñer varias alternativas, que son varias alternativas, non é a cuestión do promotor, é unha cuestión que dice a lei. A lei dice que se teñen que propoñer varias alternativas. Isto é unha zona escrita que vai a ser unha zona pública. É dicir, non sei por que dicen vostedes que vai a ser beneficio duns poucos, non. Isto é unha senda que vai a conectar a Granxa de Abaixo con a área de Agra a través do ESU 1. Non é unha senda que sea privativa para os promotores ni moito menos. É dicir, isto é a execución, teñen que facela elas, porque é un ámbito adscrito o ESU 8. Que quere decir adscrito? Quere dicir que isto é unha zona verde contemplada no plan xeral. Vostedes saben que para adquirir as zonas verdes, os sistemas locais, os sistemas xerais, a normativa sempre pon unha serie de opcións polas cales se pode adquirir, por expropiación, por permuta forzosa, por compra, por cesión. En este caso é por cesión, quere dicir que neste caso é nos ascribimos esa zona verde pública ou ESU 8. Para que? Para que eso pase a ser unha zona verde pública, pero que non sea desenrolada polo Concello con fondos propios, sino que sea desenrolada por estes promotores que van a desenrolar o ESU 8 e despois va a pasar a ser público, cunha senda de peonil, que con todo o mundo, os de ali, os de Dorrón, os de Pollo, os de Meaño e os de Madrid, conectará a Granxa de Abaixo con área de Agra. Entonces non entendo nada. Bueno, veña, listo. Sí, a ver. Eu non sei en ningún momento dixemos que eu fora a usar solo unha parte dos veciños. Xa, eu o que digo que é algo que ao promotor ven moi ben, o sea, sobre todo, mentres non hai ninguén vivindo ali, ter esa senda aí aumenta o valor de... O sea, vai a ser, vamos, vai a poder vender mellor as súas vivendas. A que lleven ben o Concello que vai a hacer... Tamén, sí. A ver, a zona verde xa a ten. A zona verde xa a ten. No. É igual, María. É que isto é importante. Espero que non te podes dar unha clase de urbanismo aquí no pleno, María. É importante porque o acabo de dicir. Isto é importante porque o acabo de dicir. Vamos a ver. En todos os plans xerais, vale, non o Concello de Sanxenxo, isto é unha cuestión legal, vale. Vai uns estándares de equipamentos e uns estándares de zonas verdes e zonas libres de uso público, vale? As zonas verdes que se poñen no plan xeral públicas non son públicas, é dicir, son terrenos privados que despois ten que adquirir o Concello de alguna forma, xa sexa por expropiación, por compra, por permuta forzosa, cualquiera das cuestións permitidas legalmente. Neste caso, a fórmula calé é, oiga, eu quero adquirir esa zona verde que é privada, non é público ese terreno, é privado, quero adquirir eso e adquirilo para que sea público, transformalo nunha zona verde pública e vai ser vostede o que vai facer ese desenrolo que mo vai a dar, sen poñer o Concello un solo euro. Vai pagar vostede todo o desenrolo desa zona verde e o Concello non vai pagar nada por esa zona verde, vai non pagar vostede. Entonces, é moi importante distinguir estas cuestións porque as zonas verdes é obligatorio metelas nos plans xerais, é obligatorio por lei que haya zonas verdes e por lei é obligatorio que o Concello as adquira. E por lei é obligatorio que hai diversos mecanismos para poder adquirilas. Este mecanismo é un mecanismo moi beneficioso para as administracións públicas, neste caso para o Concello de Sanxenxo, que yo fan gratis e pasa a ser público para beneficio de todo o mundo. E principalmente, déixeme decir, señor Otero, para a xente que vive en Dorrón. Déixeme que yo diga tamén. Moi ben, veña. Gracias. Pasamos a... Siguen asténdose. Como se siguen astendo, pois votamos xa, veña.
Aí está, estamos para a votación do punto 4. Vale. Queda aprobada con 10 votos a favor e 7 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto 5. Proposta de alcaldía para aprobación provisional do modificación puntual número 9 do PXOU. Modificación puntual, adaptación aos suelos urbanizables que son o 4, o 9, o 18, o 19, o 24 e o 25. Señor secretario. Na Comisión de Urbanismo se introduce favorablemente por maioría absoluta a seguinte proposta de acordo. Primeiro, estimar as alegacións formuladas por CIC Piñeiro SL, Xunta de Compensación do SU1, Xunta de Compensación do PI13, R Peinador SL e Xunta de Compensación do SU8 e desestimar as alegacións formuladas por don José Manuel Uguía Domínguez, CIC Piñeiro SL, Arzobispado de Santiago de Compostela, Antonio Touriño Piñeiro, Arlequín Rojo SL, Jolba SL, Urbe Gestión do Suelo SL, Plaza de Cursos Rodríguez 2 SL, Ángel Rubén Fernández Gómez, Xunta de Compensación do SU25, Telefónica de España SAO, Xunta de Compensación do SU9, Cristina Prieto Deza, José Luis Prieto González, Manuel Prieto Deza, Carmen Dezaguín, Francisco Dezaguín, Juan María de Fátima, Rocafort Morales, Dorindo Ubiñe Martínez e Combustibles Pontevedra SL por razones expostas no informe de alegacións incorporado á presente proposta de resolución. Segundo, aprobar provisionalmente a modificación puntual número 9 do PSOM de Sanxenxo. Terceiro, remitir o expediente completo e debidamente licenciado ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico e a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras aos efectos de emisión dos informes previos á aprobación definitiva en materia de costas. Cuarto, recibidos os anteriores informes, con carácter favorable, remitir o expediente completo debidamente licenciado á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para a súa aprobación definitiva. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí. Bueno, no seu momento fixemos a suspensión de licencias en todos os ámbitos, como saben, de suelos urbanizables do Concello de Sanxenxo para realizar o estudio dos mesmos. Finalmente, ascribiuse esta modificación solamente a aqueles sectores que estaban afectados polo plan de ordenación do litoral. Fíxose a aprobación inicial con aqueles ámbitos que se constreñían simplemente á aplicación deste plan de ordenación do litoral e, como ben saben, varios deses sectores, 6 deses sectores, optaron por mellorar a ordenación mediante a modificación dos respectivos plans parciais. Dábase no seu momento a capacidade ou a opción a estes sectores de firmar un convenio co Concello de Sanxenxo que xa tuveran no seu momento aprobados todos os instrumentos de xestión e de ordenación e, a través dos seus plans, das modificacións dos seus plans parciais, adáptase ás determinacións desta modificación puntual. Hoxe traemos a aprobación provisional desta modificación puntual, como acaba de indicar o señor secretario despois da resolución das diversas alegacións presentadas. Isto ten que levarse agora a aprobación definitiva, que non pende do Concello de Sanxenxo, senón que pende da Xunta de Galicia, e, como ben saben, esta modificación o que tratábase de mellorar a ordenación destes solos urbanizables, todos eles de unha sensibilidade porque estaban todos afectados ou na zona do litoral, buscar unha mellor cohesión territorial, buscar unha modificación no aproveitamento urbanístico reducindo esa edificabilidade e tamén implementando estudios paisaxísticos que conseguiran unha mellor implantación destes solos no territorio. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Sí, bueno, non xa o dixemos moitas veces, nunca crimos neste pexón do 2003, pensamos que a edificabilidade estaba moi polas nubes, pero bueno, esta modificación puntual estamos completamente de acordo con ela, reduce a edificabilidade, respecto ao plan de ordenación do litoral, e, polo tanto, imos a votar a favor. Nos, advertímoslo moitas veces que isto non era asumible, toda esta, o que se fixo no pixón ao principio, e ao final non hubo máis que ter que facer, mediante modificacións puntuais, estas adaptacións para respetar o que tiña que haber no litoral e en moitos outros SEUs. Imos a votar a favor. Gracias. Señor Otero. Señor Otero. Sí, efectivamente, bueno, nos vendo a documentación comprobamos que isto é beneficioso porque se reduce a
a edificabilidade, redúcese, o sea, mellórase o impacto ambiental, todo isto. Entonces, bueno, estamos de acordo con isto e esperemos que, bueno, estás demostrando que estaba mal feito o pexón e agora a ver si insistimos moito na vivienda social que hai que mellorar o Concello de Sanxenxo. Moitas gracias. Vamos a votar. Moitas, señor Otero. Quer decir algo mesmo? Pasar. Solo unha cuestión. Vou dicir outra tamén se coincidimos. A ver, pidan palabra. Nada, sí. A ver se coincidimos. Solo unha cuestión, o que estaba mal era a ordenación que había previamente cos normas subsidiarias. Vostedes gobernaban, puderon facer vostedes un plan xeral se consideraban que o plan xeral non estaba ben, os normas subsidiarias xa sabíamos. non estaba ben. Entón, é que sempre están con este discurso. No, sempre xa están sabíamos con que iba por aí. discurso. Non, mire, a ordenación do territorio é moi importante. Indudablemente. É moi importante. Tamén é claro que a ordenación do territorio de principios do ano 2000 ao ano 2025 as percepcións ou as normativas cambiaron moi sustancialmente. O que non me pode dicir vostede que vostedes gobernaron no ano 95 ou do ano 99 que estuveron gobernando porque non fixeron un plan xeral se vostedes consideraban que había que ordenar o territorio. Por tanto, é un pouco cansino isto que dicen sempre de que o plan xeral, o plan xeral. Mire, o que teño que dicir é que por parte deste goberno o que se fixeronse varias modificacións do plan xeral e varias adaptacións do plan xeral intentando adaptarnos a todas as normativas que saleron en aplicación. O plan de ordenación do litoral é do ano 2011. E nin vostede nin eu soñábamos no ano 2003 que houbera un plan de ordenación do litoral ou que houbera unha lolga como hai agora, que por certo, falando da lolga, a ver se o seu goberno xa dunha vez fai a transferencia de competencias, porque que veña aquí dar leccións ten tela. Non quere que lle conteste isto porque, bueno, pues... Vamos a pasar a votación. Pasamos a votación do punto número 5. Está en curso a votación. Cuidado que pode quedar alguén atrás. Home, se é por unanimidade, non convén que de nadie atrás, porque eso é importante, é un mensaje moi bo de cara... Eso é moi... Por falar por ti, é moi importante estes temas. Bueno, pois queda aprobada por unanimidade, moitísimas gracias. Pasamos ao punto 6, que é a proposta da alcaldía para a aprobación inicial... Que? A ver, perdón. Punto número 6. Proposta da alcaldía para a aprobación inicial da primeira modificación da ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter non tributario, tarifas dos servicios municipais de abastecemento de auga potable, redes de sumedeiros e depuración. Esta é a actualización, non das... Sí, vale. Señor secretario. Bueno, efectivamente, o Concello de Sanxenxo ten unha ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter non tributario, tarifas destes servicios municipales de abastecemento de auga potable, sumidoiros e depuración. En virtude establecido no Real Decreto 55/17 e na cláusula 27 do prego de cláusulas administrativas particulares que resen contrato actual da auga, a revisión de precios terá lugar no transcurrido 2 anos dende a formalización de contrato sen que sexa necesario executar o 20% da súa prestación. Polo tanto, a revisión de precios do contrato será de aplicación unha vez aprobada de maneira definitiva a modificación desta ordenanza dende o segundo trimestre do ano 2025. Esta modificación se realizou tendo en conta os índices definitivos de variación de precios industriais do INE, que en primer lugar se propuña 1,1352 e finalmente é o 0,95. Polo tanto, se propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Aprobar inicialmente a primeira modificación desta ordenanza segundo o texto que se achega nesta proposta e que contempla únicamente a actualización de tarifas nun 0,95 de acordo coa fórmula de revisión de precios contida na cláusula 27 do PECAP que rese o contrato de auga potable, redes, sumidoiros e depuración. Segundo se expoñerá o texto da primeira modificación, nas dependencias da Secretaría de Concello se publicará no tabuleiro de dictos da sede electrónica do Concello e no portal web. Así mesmo, o prazo de exposición ao público será de 30 días contado a partir da publicación do anuncio no BOP para os efectos de que nese prazo se poidan formular as alegacións e suxestións que se consideran oportunas. Las alegacións se presentarán na sede electrónica, se ben as persoas físicas poderán elegir presentar as súas alegacións ou suxestións a través de medios electrónicos ou non. E, por último, en caso de non existir alegacións, o modificador de ordenanza considerarse aprobada definitivamente.
A continuación está o sistema tarifario individualizado con cada unha de diversas cotas para a tarifa xeral de suministración, conservación e mantenimento de contadores, altas de contrato, fianzas, e lo mismo se realiza para el tema de sumidoiros y depuración. Muchas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, creo que quedou perfectamente explicado por o que acaba de dicir o señor secretario, que en virtud do decreto da lei 2002-17 de disindexación, que sempre non comenzar esta palabra, perdón, e a cláusula 27 do prego procede á revisión dos prezos do contrato, do que conocemos vulgarmente como do ciclo da agua. Isto supón unha modificación nas tarifas dun 0,95% en base á fórmula que se contempla no plego. Moitas gracias. Sí. Podría non dicir nada tamén, o sea, simplemente isto, o sea, hai que cumplilo e punto, o sea, non hai moito que alegar, nin hai moito que protestarlle a isto, non? Moitas, señor Otero. No, nada, non temos que protestar. Isto é... Moi ben. Vale, moitas gracias. Pasamos á votación entonces do punto número 6. Está lista a votación, por favor, atención. Moi ben, queda aprobada con 14 votos a favor e 3 abstencións. Moitísimas gracias. E agora pasamos á teoría de control do Pleno. Punto 7. Posta en coñecemento dos justificantes da remisión telemática ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas dos cuestionarios ISPA, Información Salarial Postos da Administración do ano 2024. Punto número 8. Posta en coñecemento. Simplemente por un motivo de orden. Son temas que non tienen unha maior importancia porque é unha dación de contas, pero simplemente decir que a mellor foi un erro do servizo de intervención, pero... Bueno, primeiro que non é ningún informe, que son deberes de remisión que son do órgano de control interno. E depois citase aquí unha normativa derogada, que é a orden ministerial esa 4041-2004, 23 de novembro, cando debe decir orden do Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, HAP, 1781-2013, do 20 de setembro. Pero, onde está? Esta orden tan cambiada. Ao final, no punto 8 e no punto 9, señor alcalde, esa norma que se cita é un regulamento xa derogado desde o ano 2013. Se digo que a mellor foi un erro de Gaitec. Mirar esa parte de abaixo. Pero polo menos para que quede, por un tema formal, pois correxido. Pois sacamos de visa, claro. Pois dijo. Efectivamente, en el escrito que figuraba, aquí se transcribió lo que había, y esto es lo que dice el interventor, es que hay que modificarlo. Eso se pone en la hora. Sí, es un error. Es para corregirlo no sucesivo. Se pone ya la disposición. Una norma que leva derogada xa 11 anos. Pasamos do punto 8 e o 9 ao 10, que é posto en cumprimento do informe sobre o cumprimento dos prazos de pagamento ao cuarto trimestre 2024. Punto número 11, posto en cumprimento da remisión ao Ministerio de Facenda e Administración Pública do cálculo do período medio de pago de proveedores con data 29/01/25, cuarto trimestre 2024. O punto 12 é posto en cumprimento da remisión ao Ministerio de Facenda e Administración Pública con data 29/25, avaliación da consolidación fiscal relativa ao orçamento prorrogado de 2025. E non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.